dúas realidades partidarias, a daquelas diputadas e deputados leais ao mandato de Marea e a daquelas e aqueles que obedecen as consignas dunha organización diferente. Quedamos, pois, convertidos en representantes políticos de dúas forzas políticas soberanas, en Marea e Podemos, calquera que sexa o seu nome. E entre forzas políticas independentes, as relacións teñen que ser de igualdade e non de subordinación. Só hai un instrumento de relación entre forzas independentes, o pacto entre iguais, é dicir, o consenso. E o consenso foi tamén o que buscamos, incluso nas últimas semanas, facendo propostas que desbloqueasen a designación da persoa senadora en numerosas xuntanzas e propostas que foron totalmente infructuosas, pois se pretendeu resolver con reglas de maioría o que só pode resolverse con reglas de consenso, cando de forzas independentes e soberanas se trata. Deste grupo de deputados e deputados era que renunciasen ás súas actas ou que, polo menos, abandonasen o grupo parlamentario que eleva o nome da organización a que din non representar. Ben, nada disto sucedeu e non é previsible que suceda. Pero non sexamos inocentes, a vida política a veces depáranos situacións así. Así que asumamos a realidade política imposta por Podemos, o seguidismo de Anova e de Esquerda Unida, e asumamos esa situación. Sabíamos que dentro do grupo parlamentario dunha organización política, indicándolle a uns deputados e deputadas escollidos por outra organización que teñen que facer, é algo que ninguna organización política soberana pode aceptar. Podemos ser moi libre de lanzar un proxecto político en Galicia diferente ao de Marea, só ou na compaña que escolla. O que non é lexítimo é suplantar a vontade electoral das galegas e galegos decidida nas urnas en 2016. En 2016, a xente escolleu en Marea. Escolleu o seu programa, os seus contidos, a súa organización e as súas siglas. A xente que foi candidata asinou uns acordos de respectar estes compromisos. En consecuencia, a vontade electoral de 2016 descansa no proxecto de Marea, non no de Podemos nin no de outras forzas políticas.